Imos falar de rock and roll, de música en vivo, a ver se esta fin de semana na comarca temos concertos que merezan a pena, que nos fagan, pues eso, ilusionar e vibrar e disfrutar da música en directo. Temos un especialista, ademais con moitos anos ás costas, moitas entrevistas, libros publicados, especialista na materia, na música rock en todas as súas variedades. É Fernando Sampedro e nos guía todos os xoves no nome do rock and roll aquí en Radio Culleredón. Fernando, moi bons días. Moi bons días, moi bons días. Eu te agradezo os elogios, os halagos deste currículum así en 3 segundos, maravilloso, gracias. Sí, moi rápido foi, verdad? Sí, demasiado. Non digo por eso, pero é que xa parece un vello, verdad? Cando xa fixeches tantas cousas, moitos anos, xa soa como que xa imos vellos. A ti o que te doe é o que diga moitos anos ás súas costas, non? Que dixen, claro. Bueno, pero o digo no bo sentido, con cariño. Xa o sei, cousa que é certa, por outra parte, tampouco vamos a desmentila. Bueno, por eso. Aquí nas radios temos que decir a verdade, os periodistas. Sí, está claro. Está claro, é o que hai. Gracias por haber chegado hasta aquí. Tamén é verdade. Bueno, e chegaches ata aquí, a este xoves, aquí a Radio Culleredo, pensando en que pode haber algunha cousiña que recomendar a xente que quera escoitar música así en vivo esta fin de semana. Sí ou non? Hai ou non? Sí. Hai aí un par de cousiñas, sobre todo o sábado e o domingo, que pasaremos agora en profundidade a detallar. Pero bueno, se alguén quer ir abrindo boca hoxe, xoves, pois pode acercarse. Non vai ser o meu caso. Eu o recomendo porque é unha banda de solvencia contrastada, que leva moitos anos tamén, pois non tantos como a min, pero casi. Bueno, no panorama o que pasa é que o seu estilo ska, reggae, punk, bueno, non é moito do meu agrado, pero sí lle reconozco que os Mad Caddies, que están hoxe na sala IN, unha sala que ademais non me gusta nada, teño que decilo, o sinto, pero gusto de decir as cousas como as penso, así como os habituais a sabedes que todas as salas, a maioría Carufa, Mardi Gras, Capitol, Urania, bueno, das que sempre falamos, non? Hai bastantes por Galicia adelante. A sala IN a min non me resulta cómoda, non? Pero bueno, non soa mal, claro que non, pero a nivel de logística e comodidade persoal, a min, se podo evitar ir aí, o evito. Pero non é óbice nin circunstancia atenuante para que os demás fagades o mismo, Así que, se vos apetece hoxe unha boa ración de bailoteo, pogo, diversión, eso, punk, reggae, ska, zapatilla, que lle chamo eu tamén, pois acercadevos a Sala IN, ali no Puerto, no centro comercial, bueno, centro comercial non é xa, centro de ocio, de Talexco, na cuarta planta, porque non é moi recomendable subir polas escaleiras, porque igual acabades un poquinho cansos, pero hai un ascensor, e disfrutaredes dos Mad Caddies, así que, bueno, sendo juernes, non? Pois, por que non? Claro, para empezar, para comenzar, para ir quencendo, como día outro. Claro, non vou falar solo do que me gusta a min, non? Pois esa sería a nosa primeira recomendación, pero o gordo o temos o sábado e o domingo. Pois o sábado así, a pesares de que das inclemencias climatolóxicas que se anuncian, bueno, o Touliña Pop de Sada, como todos os anos, celebrada así a mediados de maio, pois siga adiante. Estade moi atentos, sobre todo ás redes sociais, porque pode haber cambios de última hora. A ver, hasta agora o que tiñan previsto era comenzar cunha sesión vermú a cargo da banda francesa moi divertida, BDK Drives the UFOs,
É un xogo de palabras. A ver, repítemo así, de golpe, repítemo, a ver se é capaz. B- BDK drives the UFOs. Madre mía, qué difícil, qué complicado. Ven significando algo así como BDK, que pilota el ovni. Pues sí que Pero complicado, ¿eh? UFOs, o sea, terminado en 3 zetas, é un xogo de palabras co fuz, o órgano fuz, non? Ese son que se consigue pois con un órgano con farfisa, por exemplo, pois moi habitual nos sonidos das bandas de garaxe, bueno, este tipo de sonidos retro vintage, non? Agora me acabas de dar lembrar o tema dos Farfisa, moi típico en España, con moitos grupos que usaban, mentres pues en Inglaterra, en Estados Unidos utilizaban o órgano Hammond, que na época dos 60 era como máis Sí, típico, bueno, non? non son incompatibles, que depende tamén do tipo de música que faga cada banda. Xa digo, o farfisa, ese sonido fuzz, provocado por un pedal, que tamén os hai para guitarra, bueno, máis típico, máis habitual encontralo nos sonidos moi 60s, moi garaxeiro, non? No Sonics, por exemplo, bueno, en cantidad de bandas daquela época, sobre todo, especialmente as británicas, logo xa se estendeu, non? Pero o Hammond está máis asociado ao rock americano e ao rock sureño, non? Con xente como Greg Allman, por exemplo, non? Un mestre do Hammond B3. Bueno, pues BDK pilotan el UFOZ. Estaban porque, bueno, vai haber cambios. Para a sesión Bermú, logo xa a media tarde ás 6 estaban previstos The Fusilis, que son unha banda de instro surf británica, tamén con moito cachondeo encima, e sí, se pode facer un concerto divertido facendo música instrumental, claro que se pode. E logo, pois, ás 7, Brad Marino, que, bueno, cantautor roqueiro, imos decirlo así, ahora foi membro durante bastantes anos da banda americana de Connection, dende o 18, que se lanzou en solitario, bueno, máis ou menos os parámetros siguen sendo os mismos que facía coa súa banda sempre, non? Pois un power pop new wave, moi fresco, elegante, bueno, moi apetecible de disfrutar, sexa en sala pequena ou en un recinto de festival como este o caso, non? E logo xa pola noite na carpa da Plaza Ismán Suárez Picallo está previsto os da carpa, os da noite de momento me aseguran que están 100% garantizados e que se van celebrar pese ás inclemencias climatolóxicas. Chova, neve, faga frío, faga sol, faga calor, O sea, se van celebrar. Os cambios poden ser máis de cambio de escenario ou que se cancele alguna das actuacións por mor dese tempo e que se cancele, que non se cambie de ubicación. As da tarde, sobre todo as primeiras que comentei, a sesión Bermú e as dúas, a de Brad Marino e de Fusilis, porque estaban previstas o aire libre, puro e duro, un creo que era que non sei como se chaman os bares, non recordo. Bueno, iban a ser o aire libre ao ladiño da playa, me sale a terraza o nome do bar, o Canalla, pero non estou seguro. Bueno, iban a ser, pero xa non van ser, o sea que descartado. E nestes momentos aínda non estamos seguros de onde, si eses tres seguirán adiante, si se pasan para a carpa, si se pasan para outro recinto, a organización o vai confirmar, igual, mentras falamos neste momento o están confirmando xa, pero por eso digo, estad atentos ás redes sociais de Instagram, de Facebook, de Touliña Pop, porque en nada van confirmar como vai quedar a programación final, non? Pero xa digo, o máis importante, que era o de os concertos da carpa, os da noite a partir das 10,
eses tres siguen adiante, e logo pois a pinchada posterior e festa, o nighter con DJs, que iba, que creo que era na Cova do Pirata, pois eso sigue adiante. Aí non hai, eso xa é coberto, non hai problema ningún. Bueno, o Touliña Pop congrega na preciosa Vila de Sada todos os anos pois a cantidade de xente que vende fora, non? A ocupación hoteleira está prácticamente o 100%, aínda que bueno, así o sei por algún amigo que veñen de fora, pois cancelaron por as inclemencias. Claro, a idea non é só vir os concertos da noite, é xa pasar o día en Sada, non? Ou vir o día anterior, coñecer un pouco Sada e os arredores, ou se fai bon, pois ir hasta a praia, pero claro, con o tempo que estamos a ter estes días, pois este ano eso vai ser complicado. Todo o que non choveu en abril, xa se sabe, abril aguas mil está chovendo en maio. Pero bueno, como é, ata 40 de maio non te quites o saio, non? Efectivamente. Entón, pois, para ese tipo de festivais pequenos e o aire libre, non? Que como é o Touliña, que, bueno, a min personalmente é, digamos, o pistoletazo de salida á tempada xa de festivais. A partir do Touliña, pois xa empeza todo, non? Xa empeza todo o que está por vir. Bueno, polo menos, xa digo, estade moi atentos ás redes sociais, pero o que si fixo, salvo catástrofe, a partir das 10 da noite na praza, ou no escenario habitual da praza Irmáns Suárez Picallo, pois estarán en este orden de Jackets, un trío suizo moi glamuroso, además, tamén desgranando garaxe punk rock, moi provocador. Despois, Lords of Altamont, tamén xa coñecidos por estes lares, a banda do veterano Jake Cavalieri, bueno, co seu aporreando e maltratando o seu teclado, non? Bueno, unha banda de moteiros, digamos, salidos do inferno. E, finalmente, pois, os queridos Nashville Pussy, tamén xa habituais pois esta creo que pode ser a quinta vez tranquilamente que chegan ata Coruña. A máis recente fai 2 anos no Mardi Gras, no aniversario da sala, foron uns dos participantes, e agora pois veñen a encabezar este Touliña, e bueno, pois encantados da vida, non? O sea, un triple cartel pola noite que nos vai proporcionar diversión a casco porro, así que chove, pois que chova, pero o pasaremos ben. A ver o resto de actuacións previstas, vamos a ver se hai sorte e se poden salvar tamén. Sexa como sexa, o Touliña Pop, facendo bo ese eslogan de The Show Must Go On, pois o Touliña continúa, pese ás inclemencias. A ver, porque nunca axudan, evidentemente. Ademais, unha cita modesta, pero cada ano un poquinho mellor, claro, ao nivel, non? Sí, a mí sí, este ano, ademais, pois, na miña opinión, é o mellor cartel das, creo que son 8 edicións que leva xa, 8 ou 9. Está a piques de chegar ao 10º aniversario. Bueno, hai que contar que o ano os 2 anos da pandemia non se celebrou, pero xa en ese momento pois xa levaba 3 ou 4 edicións, xa que debe levar 7, 8 igual. Bueno, que esperemos que chegue ata a 10ª e se poida celebrar por todo lo alto o grande, pero xa digo, de momento, para o meu gusto, é por nivel, digamos, de popularidade das bandas, quizás sexa o máis potente, non? Ata a data. Así que impidamos a toda costa que climatoloxía o fastidie. Como podemos facer? Pois acudindo, porque además é un festival gratuito. Gratuito que, mira, para pasar un día en Sada, maravilloso, disfrutando da gastronomía e a hostelería local que hai moi variada. Sada sempre ten cousas que ofrecer,
Pois mira, ideal, ideal. Ese chove, que chova, carai, que somos galegos. Xa estamos afeitos, de sobra. Exactamente. E os que veñan de fora, que non queren ser galegos, pois que pasen o examen. Exactamente, que pasen que pasen de verdade, ¿no? Que o Claro, experimenten claro. de verdade, sí, señor. E bueno, pois logo, despois da resaca que nos deixará o Touliña, sexa física ou emocional, ou as dúas, pois o domingo nos acercamos hasta a Sala Capitol para disfrutar da única vez que, digo única, desgraciadamente, porque me temo que non vai haber máis, agora conto por qué, perdón, a única actuación en Galicia, ademais, probablemente non haxa outra dun clásico do pop, non? Mr. Edwin Collins, dende as Islas Británicas. Digo única porque fai xa 20 anos, no 2005 creo que foi, a Edwin Collins lle dou un ictus, unha hemorragia cerebral, non? Bueno, pues quedou bastante fastidiado. Era novo, pues quedou con, creo que ahora ten 66 anos, pues mira, tiña 45 daquela, non? Bueno, pues quedou evidentemente xou secuelas visibles, incluso a día de hoxe, pero sacando forzas de flaqueza non rendíndose nunca, aí seguiu grabando discos, xirando eventualmente, e agora mesmo, pois, a deste domingo, na Capitol de Santiago, é a penúltima data da súa actual xira, que finaliza o luns, tamén, por si vos cadra, en Ourense, no Café Pop Torgal, pero están as entradas esgotadas, o sea que aí xa vai ser máis complicado, é digamos un capricho dos donos do local, o Torgal, pois é un recinto, é un bar pequeniño, non? Pero bueno, sempre moi, bueno, ten a súa solera e a súa fama como templo do pop, non? Sobre todo en Ourense. E bueno, pois conseguiron que esa unha actuación final de Edwin Collins ali no seu bar, pero xa levan semanas as entradas agotadas, prácticamente desde que se puxeron á venta. Que estamos falando de un bar pues creo que para menos de 150 persoas, non? Vale, pero na Capitol sí que collemos todos, o Gallalla Sold Out, tamén, por suposto, pero, bueno, pues decía que Edwin Collins estes anos, estas 2 décadas, sigue grabando discos, facendo xira, ni máis ni menos leva xa 10 días en España, prácticamente a concerto por día. Bueno, por fotografías e por comentarios de amigos que en outras cidades, bueno, a voz a conserva, igual que sempre, aí non cambiou, el ten que cantar sentado, camiña acompañándose dun bastón, bueno, a ver, foi unha enfermedad dura que lle afectou, claro, a certas partes do cerebro. Eu non son médico, non sei exactamente, pero bueno, que ten secuelas visibles, por eso que aínda ten máis mérito que ande xirando polo mundo, non? Claro que sí, claro que sí. A ver, os vintañeiros en plena forma os desgasta e os deixa feitos polvo, pois non che digo nada. Xa un home de 66 anos coa saúde como a ten Edwin Collins, aínda que anden palmitas, pero vamos, que xa só o feito de estar de xira e sair cada noite a dar un concerto sí, eso xa exixentes, evidentemente. Claro. Por eso, pois, eu creo que ben merece que vayamos a presentarlle os nosos respetos, xa digo, este domingo na Sala Capitol, a partir das 8 da tarde, hora prudente, ademais, tamén, e mira, pues, poderemos disfrutar con clásicos creo que toca algúns da súa banda dos 80, coa que se deu a coñecer, coa que coñecimos todos, que eran Orange Juice, zumo de naranja. Os máis veteranos do lugar, non vai por ti, Fran. Bueno, a ver, igual,
E, bueno, si queres ser veterano, pois, vale. Hai que fastidiarse, efectivamente, as duras e as maduras. Si ti queres selo, eu non che vou quitar a ilusión. Bueno, pois entonces igual recordas a Orange Juice, aínda que non foi unha banda que tivera así hits especialmente en España. Non eran máis unha banda de culto que outra cousa, pero bueno, nas Islas Británicas sí deixaron un legado de 3 LPs estupendos, e bueno, pois Edwyn Collins era o seu líder, compositor, cantante, e guitarrista, despois emprendeu carreira en solitario, que nos deixou, sobre todo, é unha desas cancións pola que eu a veces, cousa que me fastidia bastante, pois o vexo sempre que fan estas listas de One Hit Wonders, non? O sea, artistas de un solo éxito. A veces o meten aí. Bueno, pareceme injusto ceñir unha carreira de máis de 40 anos. Pero quen fai esas listas? Xente que o mellor Bueno, non medios especializados, o mellor, non? Sí, Sí? incluso medios especializados. Sí. Pois eso non é moi xusto, evidentemente, ni moi tampouco moi riguroso. Pero é o que hai. E agora, pois, coa proliferación se antes eran os blogs de internet onde calquera podía vomitar as súas tonterías, pensamentos, reflexións, bueno, un pouco de todo, por escrito, agora o fai a través de Reels, de Instagram ou vídeos de TikTok, non? Eu entre eles, pero... Bueno, pero esa é outra historia da que xa falaremos máis adiante. O sea que non é o único que provoca teléfono de aludidos, non? Non. Hasta me podo poñer eu mismo no teléfono de aludidos. Bueno, pois xa digo, non me parece xusto resumir unha carreira tan rica, non? Tan interesante como a de Edwin Collins, un verdadeiro orfebre, un artesano, non? Da canción, do pop con mayúsculas. Pois mira, deixala no seu gran hit dos 90, de fai 30 anos, ano 94, 95, A Girl Like You, unha chica como tú, que unha canción que ten un riff ademais de guitarra super recoñecible, que soou en cantidade de películas, anuncios, o sigue facendo, igual é unha desas cancións que todo o mundo coñece, pero que moitos non saben decir de quen é o autor, quen a interpreta, non? Bueno, pois é Edwin Collins, este domingo estará na Sala Capitol interpretando A Girl Like You e outras moitas cancións, tanto da súa trayectoria en solitario como de Orange Juice, bueno, xa digo, seguramente sexa a única oportunidade, o gallá o ver a máis, volver ao ano que ven, pero por si acaso non xoguemos, vayamos agora a velo, polo menos podemos tachar outra muesca, pois poñer outra muesca no noso cinturón de grandes artistas vistos en directo. Así que o sábado o Touliña, o domingo Edwin Collins na Capitol, que máis queremos? O demais é vicio, xa. Entón, se queremos máis, é que é vicio. Sí. Efectivamente. Bueno, que da música pode chegar a ser un vicio, evidentemente. Un vicio sano, eso sí. Eso. Vicio aconsellable, ademais. Exactamente, que eleva o espírito, como di o outro. Costumbre cultural. Efectivamente. Rematamos entón con ese A Girl Like You, non? Asimilación positiva. Bueno, xa nos estamos poñendo xa culturetas, No, estos son términos así como de coach, non sei. Sí, que está moi de moda hoxe, pero eu son da bella escola, Sí, eu aquí o máis parecido que coñezo un coach, pois pode ser Edwin Collins, tocándonos A Girl Like You, evidentemente, co que rematamos hoxe, non podía ser de outra maneira. Pois este clasicazo que igual está dispensando, pero eu non coñezo esa canción. A coñecen, seguro. Canto empece a soar, xa veredes como a coñecedes inmediatamente con este riff de guitarra inconfundible
totalmente. Un clásico dos anos 90 que perdura ata agora e nada de One Hit Wonder, Eso, que non nos enteremos nós. Eso, Mr. Edwin Collins, A Girl Like You, A Boys Like Us. Estaremos a semana que ven con máis rock and roll. E logo me falas a mí de cuñados. Moi ben. Chiste Bueno, cuñadil. Chiste cuñadil. Falamos, se a tos me deixa a risa, a semana que ven, no nome do rock and roll, con Fernando San Pedro en Radio Culleredo. Grazas, Fernando, un saúdo. Unha aperta, boa fin de...